O día 18 de mayo celebranse en todo o mundo o Día Internacional dos Museos. Os museos son casas da cultura. Alí atesórase patrimonio material e inmaterial, atesórase o corazón da cultura. E nós, na provincia de Pontevedra, temos a sorte de ter moitos museos en moitos lugares da provincia e a Deputación de Pontevedra ten o museo máis importante de Galicia, o Museo de Pontevedra. Neste día queremos animar a xente a que apodérese dos museos, que os faga seus, que os visite, que os ame, que os coide, porque alí reside todo aquilo que levamos séculos construindo. Nos, para este Día Internacional dos Museos, temos moitas actividades diferentes, música, visitas, posta en valor de todo este grande patrimonio. A humanidade non sería nada se non tivera museos que atesouraran todo eso que vimos construindo. Así que celebremos os museos, celebremos a nosa cultura, celebremos o noso patrimonio que vive aquí, que vive nos museos.